Antes de dar comezo ao debate, que espero que sexa activo, polo procedimento habitual, é dicir, dos que están en sala, que pidan a palabra, organizamos un turno de palabra, pero quero recordar, como xa o fixera ao principio Cristina, que a xente que faga uso da palabra que se identifique, por favor, que diga o seu nome, que utilice, non fai falta que poña o DNI na boca, vale? O sea, pero que se identifique, que utilice o micro, porque é totalmente imprescindible, como se dixo antes, que os que están seguindo o acto online, senón non poden escoitar se non é co uso do micro, vale? Así que imos organizar un primeiro turno de palabras. Eu diría que se poden dirixir indistintamente a calquera dos que falaron e que logo os temas van levando uns a outros, e se os propios intervintes queren facer uso da palabra tamén, aínda que non sean preguntas directas, tamén que o digan. Sí? Así que Non, é fundamental, porque senón non escoitan fora. Entonces, Dionisio. Bueno, a ver, me chego un poquinho máis, ese está. Simplemente, aproveitando a intervención de Eliseo, completísima, só que quixera engadir un punto máis. No meu relatorio, un pouco fixen un pouco expresión de que o que acontece en Galicia é un centro, ali, en Galicia é un centro, na cuestión de industria pesqueira. Non é periferia. Todo o que acontece aquí é central. A loita de clases que hai aquí é central en relación, xa non digo en el resto de España, sino na península, porque tampouco acontece algo semellante en Portugal. E tamén na cuestión das fugas tamén, posto que tanto en cantidade como en cualidade non hai ningún outro sitio que se dé o que se dé aquí. Obviamente, tanto en Melilla, como en Ayamonte, como en Huelva, como en Alxeciras, hai fugas no primeiro momento, cando entran os franquistas, e naturalmente o que pasa no Cantábrico, impresionantes fugas, bueno, fugas non, o sea, unha evasión masiva de población, de Xixón, de portos asturianos, pero o que acontece aquí é distinto. Aquí tamén, ao principio, esas primeiras fugas que hai no momento e medio do golpe militar, en Vigo, en Coruña e tal, pero despois, o que o volumen de fugas que durante todo o período, e como moi ben dixestes, é un momento en que un se xogaba a vida nestas cuestións, ese volumen e a organización, porque efectivamente sabemos da rede de evasión do despertar marítimo, porque hai, afortunadamente, alguén que deixou algo escrito sobre eso, aparte das causas, pero tamén podemos pensar que hubo tramas, se non de tanta potencia, pero sí semellantes, en Vigo, en Marín ou en Malpica, porque non se dan tres fugas aí como as que deron ali, sin nada detrás. Entón, é dicir, isto que acontece aquí é algo que non acontece no resto dos lugares, pola organización e pola capacidade de manter durante 3 anos unha loita tan desigual. Entón, simplemente era eso, decir, isto, como dixe o Morling algún día, estaba Morling, non somos centro, no mar somos centro. É que en parte vou contestar empatando con unha cousa que dixo Emilio ao principio, que é iso a República da Costa. Eu, agora, por razones que non fan ao caso, tuve que facer un traballo sobre un pazo. Ese pazo está ubicado nun territorio moi dinámico naquele momento. E entón comprobas na ina que dicíaste, e como esas redes que estaban creadas previamente resisten a barbarie. O sea, hai que recordar, por se acaso alguén non lo sabe, as proclamas de Mola, decapitar toda a resistencia, eliminar, a quen?
a alcaldes, concelleiros, diputados, xente de sindicatos, etc. E entón hai unha solidaridade para sobrevivir e antifascista. Concluo, hai un elemento fundamental para entenderlo. Ti falabas da fuga do Ramón, e Ramón é organizado, entre comillas, o que queda da cenetista, pero quen vai no medio? Vai nada menos co dos alcaldes republicanos da República, os dos do PSOE, o de Ares e os últimos alcaldes de Ferrol, que, por certo, con certas reticencias cara ao alcalde de Ferrol. Pero, bueno, eso explica tamén como consiguen esconderse, porque te den conta que no caso do Bou Ramón están escondidos na zona na que son. Pero Antonio Santamaría está escondido nunha casa que ainda existe entre onde vivo eu e Mugardos, na casa dun tipo que non tiña nada que ver con ese tipo de historias, que era un indiano rico e votante de la CEDA, por certo, non? Entonces, eso é o que falabades antes, especialmente vosotros tres, a vosotros dous, sobre todo, desas redes de solidarias que estaban por encima de CNT, UGT, Partido Galeguista, PC, etc. Temos un enemigo común temos que facer frente. Emilio. Bueno, a ver, eu dúas cousas. Unha, indo un pouco a relación do que comenta ahora Bernardo, pero tamén en consideración de todo o que levamos dito aquí. A imaxe que se está dando é parcial, quero decir, estamos falando das sociedades mariñeiras, estamos falando do seu espírito de solidaridade, etc. Estamos falando de cando a partir lle ven o terror do 36, como acometen as fuxidas, etc. Pero hai que ter en conta unha cuestión que moitas veces se esquece, que poucas veces está inserta, que é que os, para entendernos, os franquistas ou os fascistas, ou como queráis chamar, é dicir, o aparello represor, ten unha preparación enorme, ten un traballo detrás enorme, que poucas veces salta, e que cando as fuxidas van ben, moitas veces non se sabe porque foi ben, e só salen cando saen mal, que é o que nos queda resistir. Temos que verlo dende a perspectiva de investigación. O digo porque, por exemplo, co tema de despertar marítimo, bueno, todos os que estades aquí sabedes, o tema este xa publicado fai moito tempo, do informe Brandariz. Bueno, a ver, o informe Brandariz integrase o que actuaba como topo para explicar un pouco a todo o mundo. É un diario dun topo que se mete na estrutura clandestina no despertar marítimo e ao final acaba desartellando toda a estrutura do despertar marítimo, ou boa parte da estrutura do despertar marítimo coa caída en varios meses. Vai integrándose pouco a pouco e dos poucos diarios que hai nese sentido da propia experiencia interna dun elemento da información que intenta desartellar unha estrutura clandestina, pero que quero decir é que hai unha preparación detrás enorme, que moitas veces non se ve. É dicir, non é só que fuxiran, non fuxiran, senón que a outra parte, para entendernos destas dúas caras da naranxa, tamén está funcionando. E forma parte do pasado tamén. Que non nos esquezamos. Non nos esquezamos únicamente, non digo, senón que as vítimas, evidentemente, hai que recoñecelas, pero hai que ter en conta que para analizar o pasado hai que analizar todo no seu conxunto. Seguro que había, como decía Dionisio, había moita presión detrás. Seguro que había moitos axentes dobles dentro, que tamén funcionaron de determinada maneira. Seguro que eso existía tamén, e eso forma parte tamén da realidade. E outra das cousas que quería comentar de Dionisio, que xa me chamou a atención dentro da súa presentación, chamou a atención porque creo que ten un desenvolvemento notable, é o tema non só de que os sindicatos foran punteiros e centrais a nivel de España, os sindicatos pesqueiros, senón o tema que comentaxe ao final, así medio un par de ocasións, que xa a altura da Frente Popular podían ser incluso superadores de identidades en conflicto. É dicir, aceptando de maneira pragmática, nesa perspectiva, como queramos dicir, non sei se podes afondar un poquinho máis nesa historia, porque eu creo que eso, como quixen decir tamén na miña explicación, nos dá unha realidade distinta do que acontecía. Aquelo non tiña por que ser unha sociedade en conflicto, que evidentemente existía desigualdade e, polo tanto, existe conflicto, pero tamén hai outras realidades. E outras realidades é que a propia eses sindicatos progresistas, eses sindicatos obreiros que son represaliados posteriormente, son represaliados precisamente por querer conciliar, é dicir, por querer solventar de xeito medianamente, de maneira democrática, digamos, dentro dos cauces democráticos, levar adiante ese proceso. Non tanto porque sexan de esquerda ou de dereita, ou porque sexan anarquistas ou tal, senón porque realmente tentan, se é así, se temos as probas
de que é así, que tentan superar ese digamos, dende a perspectiva máis democrática, que, bueno, que eu creo que nos dá unha realidade distinta un pouco por, bueno, doutros bandos, non os bandos de esquerda e dereita, sino os bandos dos demócratas e os antidemócratas, non? Sí, pero antes tiña... Non querías intervir un momentiño? Bueno, no, era... Dixeras antes un apunte, non? Me parece. Sí, era o que comentaba Dionisio, das fuxidas, como era o que comentaxe. Non, o que era comentaxe. Sí, sí. Bueno, é que non me acordo xa exactamente cal era o que iba a comentar. Era o tema das fuxidas, de como se organizan, pero non foi exactamente o que... No, o que sei que en Galicia... Sí, que non únicamente se fixeron en Galicia, sino que en fora tamén houve menos, pero ademais é verdade que moitas delas incluso estaban protagonizadas por galegos. Sí, claro. Porque eran xente, e non se pode comparar tampouco que evidentemente, como dis, as fuxidas de Galiza en 3 anos de guerra civil, de enfrentamento, co que é unha evacuación, como foi, por exemplo, Asturias ou o País Vasco. Porque unha evacuación foi a xente que xa vai embarcando de forma máis ou menos organizada e consiguen sair cara a zona republicana. Dionisio e despois Franco tamén ten pedir a palabra. Son cosas distintas porque o que demostran estas fugas é que hai antes unha trama máis organizada ou menos. E sobre organizada, exemplo, a do despertar marítimo. Ou menos, pero, digamos, o que... E aí nos metemos en un tema un pouco máis fondo. As sociedades mariñeiras, despois de 40 anos de dura experiencia conflictiva, hai un aspecto que aínda non estudiamos delas. Producen unha variación sobre a idiosincrasia dos pueblos pescadores. Aqueles sociólogos e antropólogos moi relevantes en Galicia como Calo Lourido teñen sinalado que na pesca artesanal as señas de identidade eran a envexa, a competitividade, etc. Bueno, aí está. Se pode discutir ou non, pero que sí é certo, se un, por exemplo, estuda o servizo mariñeiro en Moaña, ou en Malpica, creo que de Malpica é posterior, pero Moaña xa ven de fins do século XIX, o que sí se ve unha construción da cidadanía realmente impresionante por parte das sociedades mariñeiras. A sociedade marinera de Moaña era o corazón de Moaña, tiña a única biblioteca que había no pueblo, tiña a única bañeira que tiña no pueblo, que había no pueblo, era que montaba os entroidos e construíran, ademais, o seu local, que ainda existe, por certo, con o seu propio esforzo. Esa construción da cidadanía é un aspecto que aínda teremos que afondar en esa cuestión. Se cadra, ten algo que ver co que dicestes. Se cadra. O que sí é certo é que no mundo mariñeiro, estamos falando de CNT e de UGT, e iso é falar pola superficie. Estamos falando de cenetistas anarquistas conspicuos da FAI, é xente da CNT, pero que está afiliada á Izquierda Republicana ou que está afiliada ao Partido Socialista, ou ao Partido Galeguista. Así. Heterodoxias por todos lados. Entón, estas sociedades, despois, sobre todo as que levan moito tempo, producen unha sociabilidade que é a que despois vai a sair. Xa para o final do que acabas de decir, non concordo moito. Basicamente, o que eu intentei decir é que aquí se consolidan as identidades, pero son identidades en conflito. Ahora ben, ese conflito non ten por que visualizarse como un caos, como aquí sacamos as momias das monxas á rúa, o queimamos. O sea, no mundo do mar hai loitas moi duras, pero non hai unha perspectiva revolucionaria, non hai, ni siquiera no Frente Popular, en absoluto. E por eso sí son pragmáticas, porque utilizan métodos que en outros casos, porque os Villaverde, no ano 32, en Bouzas, criticaronlle moito, e foronlle a barra, por non convocar
folga xeral e por sacar esa idea, que, por certo, antes se fixera en Ferrol, eso de, para aguantar máis, se hai que aguantar meses, aguantamos meses, pero os rapaces non teñen por que sufrir, e os rapaces van e son tal. E así consiguen aguantar máis. En eso, a formulación da loita de clases en Galicia é distinta ás explosións que se dan na Rioja ou se dan na Extremadura. É distinto. Os modelos son distintos e, por lo tanto, temos que utilizar tamén, digamos, enfoques distintos. Perdón por estenderme tanto. Non, non pasa nada. Ten pedida a palabra Fran e despois Bernardo, pero aí está ben que alguén do público se anime, efectivamente. Te propoño que acabemos con este tema. Sí, eu ademais é que iba a dar un pequeno salto, iba a facer como unha triple conexión despois de escoitaros aos vosos catro. Quería facer unha pequena conexión entre todo o que falachedes do asociacionismo mariñeiro, da represión franquista e incluso chegar hasta agora, hasta o ano 2022. Porque, a ver se sou capaz de decirlo rapidamente, sin liarme moito. Sabéis que agora, neste ano, está en trámite parlamentario a aprobación da nova Lei de Memoria Histórica Democrática. A ver, eu non entendo moito de leyes, ni me vou meter moito nese jalisco, simplemente quero facer un par de preguntas. Sabéis que esta lei vai sair aprobada no Parlamento, entre outras cousas, porque EH Bildu, que eu saiba é un grupo parlamentar e que é unha agrupación legal, a pesar de todo o jaleo que se montou cando se soubo que EH Bildu dá o seu apoio ao goberno para que se poda tramitar esta lei e aprobar, que vai ser renovadora con respecto a de 2007 de Rodríguez Zapatero, e non sei como é a lei. Resulta que EH Bildu, unha das cousas que solicita é que o presidio de San Cristóbal, que está no Monte Ezcaba, que está en Pamplona, sexa declarado ben de lugar de memoria, agora pertence ao exército, que sea aberto, que se faga un lugar de memoria, etcétera, etcétera, etcétera. A ver, que me estou liando un pouco. Por que vos comento todo isto? Porque vos sabéis que de San Cristóbal, de Ezcaba, o 22 de maio do ano 38 se fugaron 795 presos en plena Guerra Civil, e que foi unha das maiores fuxidas de toda a historia de Europa. E resulta que o que vou, por eso me meto nesto, que desos 795 presos, 200 eran galegos. E que desos 200, eu non recordo ahora as cifras, creo que foron mortos como coellos no monte cando querían fuxir a Francia, que non sabían ni para onde iban, porque era de noite. Creo que foron 100 e pico. Bueno, hasta aquí, isto un pouco para contextualizar o asunto. Que ocorre por que vos comento isto? Porque resulta que estamos falando dunos presidios máis duros de toda a España, da guerra e da posguerra. Resulta que desos galegos que pasaron por ali, non só esos 200, sino outros moitos que non participaron na fuxida, que foron asesinados antes, nada máis comenzar a guerra no 36, ou que chegaron a posteriori e que permaneceron ali. Resulta que de todos estes galegos eu teño visto que a meirande parte deles vivían, cando foron levados a Ezcaba, na beiramar galega, e que a meirande parte deles, pero unha porcentaxe elevadísima, traballaban no mundo do mar, militaban na CNT ou sindicatos semellantes, tamén na UGT, había un grupo tamén de mineiros, de traballadores, a meirande parte deles eran traballadores. Entón, eu o que quero preguntar un pouco, por saber, porque o descoñezo, se desde aquí os poderes deste país non deberían haber dado un paso adiante na reclamación xunto co que fixo o goberno de Navarra, por exemplo, de reivindicación de Ezcaba do penal de San Cristóbal. Se non deberían facelo pola gran cantidade de galegos que morreron ali e que pasaron ali moitos anos de bastante sufrimento e dor. Isto ven a conto polo tema que estamos falando aquí do asociacionismo, de represión franquista, e que me chamou moito a atención
que moitos das persoas que foron trasladadas en vagóns como se foran animais dende Galicia ata Pamplona eran persoas pertencentes ao mundo do mar, que estaban ademais sindicadas. Simplemente quería deixar isto un pouco no aire por si alguén... Un apunte interesante. Vamos Bernardo, e despois cambiamos o tercio para dar a palabra ao público, vale? Mira, en cuanto a do Ezcaba, olvídate de que o goberno galego vaya a mover nin unha uña. Porque a experiencia que temos con él, non só co goberno galego, é o que? Cando no Concello de Ferrol levamos, porque fun eu xa no 17, a pleno, construir un monumento ás vítimas do franquismo con todo aprobado, o máis que conseguimos, o PP de Ferrol é algo civilizado, é que dixeran que se estiñan. Entendes? Unha vez tras outra, non? De aí olvídate. Así de claro. E ten que haber, tal como está os tempos, unha institución, neste caso o goberno navarro, como te dicías, que tire por aí, non? Eu quería ir un poquinho atrás para falar de unidade. Vamos a ver. Hai un elemento que non tocamos, me parece a min, que foi que a campaña da Frente Popular foi auténticamente unitaria. O micro porque non te escoitan online. Decía que, ahora sí, online e inline tamén, que a campaña da Fronte Popular foi absolutamente unitaria. De feito, vosotros sabedes como a min que nos mítines, ali arriba, no teatro que queirades, estaba o representante de todas as forzas que gostían a Fronte Popular. E en cuanto ao unitarismo, non é só, teño que recordar, na pesca ou tal, hai algún fenómeno de asociacionismo proletario verdadeiramente moi notable, do que me sinto moi orgulloso, porque foi en Mugardos, que foi a lancha obrera, Sociedade Protección Mutua, para todas aquellas persoas que necesitan el transporte por la mar, para competir cos dous armadores de lanchas que había en Mugardos. De feito, nos consellos de guerra contra xente de Mugardos, apóñenlles que foi el principal organizador para atacar a los honrados capitalistas, literal. Direivos que o nome da lancha comprada que lle puxeron foi nada menos que Sempre Adelante, o cual é moi significativo. E estaba xente da CNT, xente da UGT e xente que eran de su casa. Segundo, para acabar, a solidaridade no mar sempre foi moi potente, o sabemos todos moi ben, coas viúvas dos xente que morreron no mar. Eu quero, se non vos parece mal, contar unha anécdota da miña infancia. Eu vivo no Seixo, que pertence a Mugardos, e agora mariñeiros quedan dous, mariñeiros de pescar, pero cando era un neno había bastantes máis. E o Recho morreu afogado. O Recho deixou viúva Paco, Javi, Pablo e Maribí. E a mí me chamaba a atención cando iba a muelle coller a lancha para ir ao Instituto de Ferrol con 10-11 anos, que cando viñan do mar me cadraba, deixaban na porta da casa dos Rechos, deixaban un recipiente con peixe, non? E preguntei a miña nai, porque vin que viña a Recha, podes imaxinar o nome, se día xente moi rachada, moi botada para diante, que a miña nai lle compraba o peixe, non? E era que os compañeiros mariñeiros do home, cada vez que viñan do mar, deixaban ela na porta unha presa, un cestillo, non me acordo, de peixe escollido para que o vendera. Isto sabedes que non é caridade, é solidaridade. Moi ben. Entón, por favor, identifíquese con nome e con micro para que se lle escoite. Ola, boa tarde. Son Raúl Soutelo Vázquez. Teño 3 preguntas, máis ou menos. A primeira, o profesor Emilio Grandío utilizou reiteradamente o termo democracia para referirse ao réxime republicano. Salientou, ademais, que era unha democracia homologable, ou polo menos comparable, co réxime de Francia ou de Gran Bretaña nesa época. Sin embargo, isto xenera certa controversia en medios académicos. Temos un bo amigo común e experto que a min un día me dixo: mira, eso de que a república é unha democracia te lo crees tú e Zapatero. Con isto creo que non falei mal do amigo en común, que ademais é un experto e un tipo estupendo. Pero claro, acordeime agora. En segundo lugar, as mulleres.
Claro, a min gustaríame que insistiran máis, porque ademais teñen coñecementos sobrados para facelo, sobre a presencia, o protagonismo femenino no sindicalismo, nas organizacións políticas. O sea, si nesos anos de República tamén hai un aumento considerable da afiliación de mulleres nas diferentes organizacións políticas e sindicais. Tamén a presenza de mulleres nas redes de resistencia e de evasión. Logo, a propósito de Ezcaba, claro que é un tema apaixoante, non sei ahora mesmo, pero fai anos había información na rede onde ademais se podía comprobar efectivamente que había un número importante de presos galegos que deron a súa vida nese penal. Tamén hai un libro, non lembro o título, sinto, pero hai un libro, ao mellor até da autoría da persoa que interviu agora, sobre os presos galegos en Ezcaba. De todos os xeitos, eu tiño unha dúbida, esta sería a terceira pregunta, o feito de que haxa esa porcentaxe importante de presos galegos en Ezcaba en resposta a esta estrategia do nacente Estado franquista de enviar os presos políticos a unha rexión diferente á súa de orixe, pensemos nos asturianos en Celanova ou en San Simón, ou hai outra razón. Claro, cando mencionaron Ezcaba, eu pensaba en 3 persoas que no seu día entrevistei, os 3 estiveron en Ezcaba, 2 participaron na famosa fuga, o terceiro non, 2 deles eran labregos de Castro de Beiro, que non está precisamente na costa, e o terceiro era un aprendiz de zapateiro en Valga. Pero sería casualidade que eu dei con eles. Moitas grazas. Moitas gracias ao profesor Raúl Soutelo, que eu lle pedira que se identificara para que non o coñece, pero é un apreciadísimo colega que ademais tamén ten moita investigación. Penso que por alusións, Emilio, logo un tándem Eliseo Dionisio, vale? Despois algo por alusión tamén a Fran sobre o tema dos penais e finalmente Bernardo, que quere facer tamén uso da palabra en torno á cuestión, ao redor da cuestión das mulleres, vale? Porque sacaches, para variar, Raúl, moitos temas. Gracias. Deunos para todos. Sí. Así cubrimos un abanico. Independentemente dos amigos comuns que teñamos, aquela era a democracia. Era a democracia dos anos 30. Porque, ademais, o salto enorme que se deu na capacidade de que a xente supera non que podía votar, que votar se vota moitas veces, senón que o seu voto valía. Eso é democracia. Valía outra cousa que fora ningún réxime perfecto, evidentemente, moito máis o parecen as democracias. Precisamente porque teñen que ter entre os seus principios outra cousa que se teña, a transparencia. E a transparencia ten que ser. É evidente que non podemos falar dos conceptos de transparencia do 2022 pasados a 1931. É evidente que non. Porque non son sociedades distintas, senón non sei para que estamos aquí. É dicir, para explicar precisamente que aquelas sociedades, eran distintas. Explicar aqueles procesos ou intentar contextualizar aqueles procesos para entender o que somos hoxe, non? Non sei, eu creo que era unha democracia que evidentemente hoxe non poderíamos entender posiblemente que houbera sindicatos anarquistas tan espallados con millóns, claro, a que a desigualdade social e a desigualdade económica non ten punto de parangón, aínda hoxe en día estando como estamos, non? Non ten punto de parangón. O Estado non cubría as, non sei, non me atrevería a poñer un porcentaxe, pero nin unha cuarta parte dos servizos asistenciais e sociais que tiñamos hoxe en día. Non sei, a sensación dos funcionarios públicos de pertencer ao Estado e non pertencer á clientela que o colocaba no sitio, tamén. Quero dicir, hai toda unha serie de conceptos que, dende logo, non se poden comparar dende hoxe en día. Non se pode colocar o listón da democracia aos anos 30 na democracia do 2022. Ahora, comparable aos outros, sí. Comparable aos outros, sí. Cos seus problemas, cos seus golpes de Estado fracasados ou non, cos seus elementos, propostas revolucionarias como a do 34 que existen en prácticamente toda Europa,
procedencia de dictaduras militares dos anos 20 que tamén acontece en toda Europa. A ver, eu creo que, xa para rematar, creo que a cuestión de somos distintos, non quero ser demagóxico, pero creo que non o construiu bastante o franquismo nos seus 40 anos. Ese Spain is different non é só polo lema de turismo, é para distinguirnos, para necesitar unha solución especial a resolución democrática que podamos ter como sociedade. Necesitamos esa imaxe que se dá, esa propaganda que se dá. Por iso, cando Bernardo falaba, e non quero entrar no debate directo, frontal con Bernardo, pero cando Bernardo plantexaba algunhas citas de xente dos anos 60, 70, vencelladas a cuestións legislativas, non sei ata que punto nós temos que utilizar os mesmos conceptos, nen a mesma linguaxe. Creo que somos 50 anos despois ben distintos diso. Respecto dos nosos amigos comuns é outra historia, pero respecto da democracia... Sobre todo porque non están diante. Sobre todo, se están diante, bueno, pois falamos. Que para iso é, non? Nada máis. Gracias, Emilio. Dionisio, Fala ou ti, Eliseo. Se vas falar ti da muller, máis ben o que comenta Raúl da prisión de Ezcaba, en parte sí pode ser unha vontade de dispersar, digamos, pero tamén é verdade que na Galiza non existía un penal de cumprimento de penas de longa duración. O penal seguramente máis grande de Galiza era o da Coruña e estaba ateigado. Entón, por eso estaba tamén San Simón como campo de concentración, ou os diversos campos de concentración como aquí. Pero como penal para cumprir penas longas, aí se utilizou, me parece, San Cristóbal, que cumpría esa función, igual que o Dueso, para a zona norte de España. Sí, de feito, todos chegaban a Ezcaba con unha condena de 30 anos, todos, absolutamente. E, bueno, eu sí creo que tamén, xa de por si a condena, eu creo que tamén foi unha forma de castigo bastante cruel, porque o que tamén se pretendía un pouco con eso, creo eu, co traslado desde Galicia hasta Pamplona, era aillar das familias, aillar da vecindade, aillar do seu contorno que tiñan desde sempre, non? Entón, bueno, creo que foi outra forma de castigo a maiores. Pero, bueno, é certo que di Eliseo que, bueno, era un lugar para condenas largas. De feito, xa vos digo, todos eles estaban condenados en un principio a reclusión perpetua, logo 30 anos. Bueno, as condicións de vida que hubo ali, pois provocaron que se fixera esa fuxida que eu descoñecía que hubiera ocurrido, sobre todo que hubiera tido tantos protagonistas galegos, non? E tantos protagonistas da beiramar galega. E todos, ou a meirande parte deles, non só eran mariñeiros, había mineiros, había agricultores, había labregos, e non só da beiramar, había do interior tamén, obviamente. Pero si moitos con unha conciencia política e sindical moi elevada. Eso foi o pouco que eu pude ver, máis ou menos. Só por completar, e ademais en relación co tema da muller, que era a mesma función que cumplía Saturrarán como prisión central de mulleres a nivel do Estado ou a nivel da zona nacional. A intervención que, por alusións saltamos para aí, pero que tiñas ti pedida a palabra, e despois Bernardo. Non, é igual, eu sobre o tema da muller un par de apuntamentos. Se queredes seguir... Non, adiante. Non. Bueno, o da muller moi rapidamente. O sindicalismo, digamos, hai sindicatos femeninos xa nas traballadores da conserva a finais do século XIX, os últimos anos, non? Pero na República se producen dúas cuestións de envergadura, unha cuantitativa e outra cualitativa. Na cuantitativa, que a afiliación é masiva a partir do Frente Popular, masiva, a muller proletaria se incorpora, só di a palabra, masivamente aos sindicatos estes únicos que incluían todas as profesións, non? Ou sindicatos que xa existían previamente, como as traballadores da conserva de Vigo, que sempre foron autónomas dende as das esquerdas, moi influídos polo Partido Comunista. Pero hai unha cuestión cualitativa que para mí me parece moi importante. Ata a Segunda República, prácticamente, había sindicatos con só de mulleres, pero os cadros e os dirixentes eran homes. En Coruña, en Marín, en Vigo e en Cangas. E na Segunda República comezan a aparecer os cadros femininos, comezan a tomar elas as riendas dos sindicatos, e son elas as que empezan a aparecer
como líderes societarios cando hai conflito. Nomes como Benigna Martín, Basilisa Álvarez e de un ahora que non me acordo en Marín xa comezan a ser coñecidas pola xente e mesmo xa empezan a aparecer elas nos mítines e tomar a palabra. Creo que son as dúas cuestións que a República, digamos, son esenciales no tema da muller. Gracias. Bernardo? Hai unha cuestión sobre mulleres que quixera ampliar. Quizáis me influe que eu son dun territorio que foi pioneiro no movimento obreiro, pioneiro na implantación do socialismo, etc. Teñan en conta que en 1905 o PSOE obtén 3 concelleiros en toda España, un deles en Ferrol. Teñan en conta que no 36 en Galicia 2 alcaldes comunistas, un en Pontevedra e outro en Mugardos. Entón, claro, e despois a miña propia historia familiar ten moito que ver co tema da muller. Vamos a ver, no período republicano, non me quero máis para atrás, ou sí, perdón, en Ferrol existía desde os anos 20, tío sabes moito mellor que min, un grupo femenino socialista, activísimo, e que se van mirar as páxinas del Obrero, que era un periódico do PSOE que se editou en Ferrol, o último número, saleu o 18 de xulio, o 36, hai constantemente novas sobre ese grupo socialista femenino. Segundo, na República, supoño que é sabido por todos, que eleccións municipais houve nada máis que as de abril do 31, porque estaba previsto que foran quinquenais. Claro, hai unha convocatoria xa de mítines cara as eleccións na primavera do 36, despois das eleccións do Frente Popular, pero que non chega a haber nada, porque ademais houve intentos de golpe de Estado, a dimisión de Alcalá Zamora e a Azaña como presidente da República, que adiou de novo eso e tal. Pero eu investiguei moi a fondo dous temas femeninos por razones que se explicou. Ahora, a biografía da Amada García, executada en xaneiro do 38, en Amada García, militante do Partido Comunista, eu xa tiña localizados 4 mítines dela, ou polo 7, unitarios, concretamente con Leonor, a quen eu conocín, Leonor Souto, que era unha muller así, que chamaban Cosita, así, que aparece como apoderada do Partido Socialista nas eleccións do ano 33, nas eleccións do ano 36, e participa nun mitin conxuntamente con Amada García. Dous exemplos. Segundo, a FUE. Vamos a ver. A FUE, aquí en Santiago en concreto, se encontran con que no acta de constitución da FUE está Xosé Queizán, está e está Antonia Paz, estudiante de primeiro de Dereito, filla de Gumersindo Paz, propietario dun asteleiro na Gralla, compañera de bachillerato da miña nai. O protagonismo femenino. Según se proclama a República, Antonia Paz, con outras dúas, sale do Instituto, vai ao Concello de Ferrol, donde en el correo gallego le chaman 4 agraciadas señoritas, parece de coña, para que lles den a bandera republicana que izan no balcón do Instituto Concepción Arenal. Entón, como ven, esa participación directa existe, non é vicaria. Existe esa participación directa en política. Nos mítines do 1 de maio, que eu teño visto en varios lugares, hai intervención sempre, non só en Ferrol, que quede claro, que insisto, Ferrol, con Vigo seguramente, pero en ese momento Ferrol é onde o movimento obreiro e a esquerda, polo tanto, ten un pouso máis profundo. E aclarar unha cousa que ti insinuaches en un momento. Eso que comentache desde como acollen solidariamente aos fillos dos traballadores do sector naval da zona do Morrazo para que estén, creo que era a zona do Morrazo, E no ano 32, e parece mentira que este defendendo tanto Ferrol, pero bueno, no ano 32, nunha folga das habituais do sector naval, no, pero que son fenómenos, non vos riades, son fenómenos que abriron portas e que non se deron en outros lugares, como en todas partes, non? No 32 te destacaba o presidente Dionisio como os fillos dos traballadores que estaban en folga foron esparexidos por eso, non? Entonces, aí xoga un papel moi importante ese grupo socialista femenino que ten como consecuencia que no 36, 37 e 38 foran asesinadas en Galicia en torno a 60 mulleres, das que de 35 a 40 foi na área de Ferrol. Abonda, non?
Cuidado, porque este tipo de información en mans do profesor Soutelo pode dar lugar despois a un libro de máis de 1000 páxinas, si ten un fío do que tirar. Satisfeitas, sí. Antes de volver a dar a palabra ao público que pedirá o profesor Grandío, creo que por algo que se comentou antes. Sí, moi breve. Respecto ao tema das mulleres. A ver, seguindo o fío que comentaba Dionisio, xa non son só integrantes de sindicatos, senón que son tamén dirixentes. Bueno, cuidado, porque isto, cuidado ou ollo, isto é transversal, na esquerda e na dereita. Na dereita tamén pasa. Entón, volvo, é simplemente un dato, volvo a dúas cousas. Unha, realmente é a representatividade e a apertura da representatividade que ofrece a nova sociedade democrática dos anos 30, a partir do ano 31, con que a muller poda ser elexida diputada e despois poda votar, o que permite que as mulleres se convirten en obxectos políticos, realmente, con dereitos políticos plenos. E iso cambia radicalmente a percepción da propia muller sobre si mesma. Isto, sí, ten, creo que non hai dúbida respecto de cauces democráticos. Se non somos quen de, como ben decía Dionisio, de chegar a elo, non é por falta de ganas, senón por falta de fontes. Así de claro, por falta de fontes, porque a muller, a partir do ano 36, é bastante máis invisible que o home. Na represión, en todos os procesos que queirades ver. E, polo tanto, esa é tamén unha pegada que temos de todo isto. Quero dicir, non é un problema de falta de obxectivos, nin de non enfoque, senón por falta de fontes, realmente. Se faltan fontes para os homes, imaginádamos para as mulleres que son moito máis invisibles, aínda que sufriran posiblemente máis represión, vamos, en número, pero tamén en calidade. Sí, perdón. Gracias. Por favor, agora, cando lle dean o micro, se pode presentarse. Hola. E despois, sí. Cristina, verdad? Hola. Hola. Chámome Lola Varela e quería afondar un poquinho no que está últimamente na mesa do tema das mulleres, aínda que os intervintes xa me foron quitando as palabras e as ideas. Pero quero retomar, sobre todo o que decía ahora Emilio Grandío e Dionisio Pereira antes. Os anos da República e os previos á República foron fundamentais para a organización das mulleres no mundo sindical como para ter conciencia dos seus dereitos. O último que decía Emilio Grandío me parece moi importante e coincido totalmente con él. Non son mulleres de esquerda, senón de dereitas, familias de unha ou outra procedencia. Na miña familia, que eu son de familia de procedencia de dereitas, conservadora, ocurriu iso. Mulleres conscientes do seu papel, de que eran capaces de adquirir as mesmas titulacións, estudios e capacidades que os seus irmáns, e así foi, non? O sea que, por ese lado, desde logo, tanto a República, digo, a organización do movimento obreiro nos anos previos á República, como tamén as liberdades da República armaron as mulleres para todo isto. A que ven isto? Pois ven a que, cando falou Eliseo Fernández das fugas por mar, e do papel importante das mulleres na organización desas fugas, de repente me veu á cabeza pois as palabras de Ana Cabana, cando falando da guerrilla no monte, chama a guerrilla do chan. A guerrilla do chan é a guerrilla das mulleres. É dicir, a guerrilla do monte non sería posible en moitas ocasións se non existira a guerrilla do chan, non? Pois en este caso, o mesmo. Esas mulleres que axudaron a esas fuxidas, como as mulleres que axudaron a manter as folgas, é dicir, que cando a partir de agora se fale do protagonismo femenino en determinadas situacións, non hai que decir, as mulleres non tiveron tanto protagonismo como os homes. Pois non, eu creo que hai que decir, tiveron tanto protagonismo como os homes, pero de un xeito distinto. A mellor non eran os líderes os que estaban aí conducindo o barco ou levando o Mauser ao homo, aos ombros, non? Pero estaban aí sendo protagonistas, claro que sí. A capacidade de conciencia da muller a partir do comenzo do século XX é impresionante, non? Entón, ese protagonismo.
Está bastante estudado? Está, non o suficiente para nada. Como tamén decía antes da mesa, esa falta de fontes para os homes e, ainda por riba, máis para as mulleres. Por qué? Porque fomos doblemente silenciadas. Non só a represión foi silenciada en nós, senón que, ademais, tiña que ser silenciada porque, como mulleres, subvertimos a orde establecida, rompimos estereotipos e iso o goberno franquista e o régimen franquista non o podía permitir. Así que, doblemente silenciadas. E agora, por sorte, comeza a haber tanto homes como mulleres, historiadores, que van sacando a luz ese protagonismo das mulleres, que eu reivindico que tanto como os homes, pero en papéis distintos, lóxicamente. Moitas gracias. Cristina, por favor. Gracias. Bueno, sí, Cristina Sánchez Carreter, o de decir os nomes e, sobre todo, para a xente de streaming. Sí. Bueno, moitísimas grazas por todas as charlas e as relatorías. Dan moitísimos datos e a verdade que de poñer a costa no centro e romper, como decíamos ao principio, desmentir ese mito da Galicia desmobilizada. Entón, sobre eso temos como varias opcións eu son antropóloga, non son historiadora, pero varias opcións de investigación. Pode ser, son completamente compatibles, visibilizar e saber cada vez máis do asociacionismo, moitas das presentacións, ou, como indicaba Emilio, que eu penso que temos esa de coñecer a arquitectura da creación do mito. Entón, a miña pregunta era sobre que dispositivos concretos da fabricación dese mito, ademais dos datos asombrosos como esos 40% das persoas do mundo da pesca estaban asociadas, o que era o centro, pero estou pensando en traballos como os de Bea Bustos, do nodo, agora que temos todo o nodo, podedes afondar máis en dispositivos concretos da creación do mito da Galicia desmobilizada. E logo unha cousiña sobre que aí sí que, bueno, son antropóloga no Instituto de Ciencias do Patrimonio do CSIC, temos que faltan ferramentas para iniciar procesos de apatrimonialización destos patrimonios que doen, de patrimonios disonantes, hai moitas formas de nomenarlos. Eu penso que Fran, e agora me dixo a proposta de San Cristóbal como lugar de memoria, é que e non só en Galicia, en toda España, faltan unha fórmula, como o antropólogo Adolfo Estalella diría, para airear os disensos. Os conflitos son parte da vida, pero poñer o foco no conflicto fai que non se coñezan non a búsqueda de consenso, sino que o disenso este no medio. E aí penso que desde os procesos de patrimonialización temos todo un camino por percorrer para que esos disensos estén aí e teñamos mecanismos, porque a democracia ahora non sei se será mellor ou peor, pero temos falta de ferramentas. E unha desas é como airear disensos sin buscar un consenso. E o deixo aí para o debate. Gracias, Cristina. Emilio? A ver, moitas cousas tamén, no abano amplo. Empezando polo final, como moderar disensos sin crear un consenso. Bueno, eu creo que a propia esencia da democracia é iso. Partindo, ademais, de que a mellor temos que inventarnos outra palabra. Non necesariamente temos por que coller a palabra a partir do ano 45 do consenso, senón que pode ser diálogo, pode ser debate, pode ser 20.000 cuestións. Airear os disensos surde da necesidade, supoño, a necesidade de airealos, airear o que se pensa, airear o que todo o mundo pode interpretar a súa maneira, e ser capaz de convivir nese sentido. Eu creo que neso o problema non é tanto disenso, senón airear. Quero dicir, a palabra non creo que sexa tanto disenso como airear. Creo que a sociedade é bastante máis madura do que por fora parece, nos dan a entender. Pero, bueno, isto é unha opinión persoal, lóxicamente. O tema da Galicia do mito, bueno, isto sabemos todos da mesa, non necesariamente teño por que ser eu, evidentemente. A ver, aquí hai varias cousas. Unha delas é evidente que o mito da Galicia sublevada ven dende o principio. Non necesariamente polo tema de que Franco sese galego, para nada, eu creo que non. Pero sí está moi cementada no sentido de que o Pazo de Meirás está aquí.
e non está en Maribén, poñer un exemplo, non? Entón, sí que en grande parte eso eu creo que a imaxe que se desenvolve do Pazo de Meirás, por exemplo, de orde, de estatismo, de un orde antigo, da tradición, esa é a imaxe que se difunde de Galicia 40 anos. Sempre igual, sempre de maneira rutinaria e sempre igual. É evidente que o réxime lle interesa. Falabas ti do nodo. Bueno, pois o nodo o que difunde de Galicia é a imaxe de Meirás. Así de claro. Non hai outra. Non hai outra. Ano tras ano, hai algunha outra cousa máis, etcétera, etcétera, pero a imaxe da Galicia, digamos, que vive, non, da sociedade cotidiana galega, é Meirás. E Meirás é unha imaxe de tradición, de orde, de estatismo, do repouso do guerrero, de paz, etcétera, non? Entón, bueno, por aí tamén se van difundindo ese tipo de valores, esa imaxe da Galicia, non? Despois hai outra cousa que tamén comentaba Dionisio, que vou insistir nelo, que é a cuestión da capacidade galega de moderantismos, non? Na cuestión dos disensos, como te dices, non? Co mellor é singular, non? Como ben dice el, non? No contexto do sindicalismo mariñeiro, e pode ser singular tamén noutros espazos, non? A mellor non é chama exactamente democracia, pero sí é verdade que, digamos que os conflitos se ven menos, de maneira máis ou menos frecuente. Non sei se iso é unha cualidade innata, non o creo, máis ben creo que é unha tamén tradición dunha maneira de comportarse desta sociedade galega. Esa, para rematar... bueno, e logo unha cuestión simplemente como dato, non quero afondar moito niso porque entón sería un poquinho máis... Non esquezamos que a maior censura é a autocensura. É a incapacidade de valorarnos. Creo que esa é a maior censura tamén. Sí, sobre a cuestión do mito, moi sintéticamente. O que se transmite, aquí hubo pouca represión e o que hubo, ademais, era por cuestións personais, vamos a decirlo así. Perdón, pouca? Pouca represión. O que se transmite... Bernardo, estamos os dous duros de oír. Eu desde logo, pero ti tamén... É que falas un pouco atrapallado. Ben, seguindo. Que hai pouca represión e que é unha represión, digamos, de cuestións persoais. E aquí non houve resistencia, ou moi pouca, ou prácticamente nada. Ben, pero quen está dicindo eso tamén está oscurecendo todo o anterior. Está oscurecendo esa Galicia moito máis moderna que o que normalmente nos din hasta as novas películas que salen por aí, o último cine galego, que moito que falar sobre o foque que dan sobre esa Galicia. Entón, escurecen esa Galicia moderna, e unha Galicia moderna hai conflito. E hai entidades que se consolidan e que, digamos, xogan. Eso lo vemos en todos os países occidentais. E iso que se oscurece tamén de Galicia. Todo, a represión e todo o que leva ao 18 de xullo aquí en este país dunha maneira específica en moitas cuestións. Sobre outro, falta ainda un traballo sobre o que é a loita de clases neste país. Un traballo como é debido, me refiro. E aí veríamos, ou non, ou discutiríamos sobre presuntas especificidades. De que maneira se enfocan aquí. Desde o meu punto de vista, se hai algo que nos define é como resistentes e pragmáticos. Pero é unha opinión como as de Emilio personal. No, mira, hai un anterior que de Miguel Hernández. Hai un anterior de Miguel Hernández, anterior ese estereotipo posterior. Gallegos de lluvia e calma. Que non me digas que non define o de resistente e como era, e perseverante. Sí, bueno, desde logo para a historia da construción do mito hai todavía, do mito, dese mito e de tantos mitos que van engadíndose, non? Como un rosario, non? Hai moito que facer. Vou dar a palabra a outra persoa do público que a pediu, anticipando que xa vai ser a última, porque os tempos son chegados. Por favor, Pilar, aínda que es moi coñecida, necesitamos que... Identifico. Exactamente. Son Pilar Condocia. Bueno, vou a volver sobre o tema das mulleres e, ademais, non o sinto, aínda que seña reiterativo, porque eu creo, Emilio, con todo o respeto e cariño,
que non se pode aludir a que haxa pouca presencia dos temas de traballos, de temas de mulleres, porque non haxa fontes, non? Porque hai de moitos outros temas que non había fontes e se tirou de outras cousas, non? Quero dicirte, a mí pareceme, sinceramente, que ao mellor, efectivamente, as mulleres non están na documentación a uso, non? É certo, pero falábamos desa historia oral, non? Falábamos, hai pouco, ainda hai, bueno, como 20 anos, digo pouco porque me sinto moi nova ainda, pero pasaron uns anos, como 20 ou 30 anos, que eu estaba, cando lle fixeron unha enquisa para un grupo de historia oral da facultade, a Rafaela, unha famosa prostituta de Ferrol, e tiña moita información a señora, pero moitísima información, te estou falando hai 30 anos, que xa, teóricamente, se puido tirar desas fontes moito máis, non? E que xa neste mesmo salón, por eso quixen intervir, porque non podía ir eu, militante feminista, sin decir algo sobre este tema, porque non me gusta que se trate así, non, porque neste mesmo salón, no aniversario do 10 de marzo de Ferrol, tamén se mulleres como subsidiarias do labor dos homes, unha vez máis. Entonces, paréceme outra vez o tópico detrás de un gran hombre e unha gran mujer. Non tiñan ese papel. A min cóstame, penso no meu barrio e penso na miña boa Pilar, que era unha muller bregada e tal, de San Xoán, e penso nas súas amigas e nas cosas que me contaba das eleccións de 31, e non me cadra que tiveran ese papel subsidiario. Non me cadra nada. E penso en toda esa que había en Ferrol e non me cadra que non houbera nin alrededor do 10 de marzo, que xa foi moito despois, nin en esas loitas, que non houbera nada de mulleres militantes, que non se poña en valor eso, que nada máis que se poña como que iban, que eran as mulleres dos homens que estaban na loita, que foi o que se nos dixo aquí, que foi o que se dixo aquí, que supoño que está grabado. Supoño non, sei que está grabado, se pode ver. Vamos, o sea que, por eso creo que é moi importante que desde aquí tamén se faga, desde a cidadanía común, que son o seu aquí, se faga tamén un chamamento á necesidade de que efectivamente se teña máis en conta, porque siguen sin aparecer as mulleres nos libros de texto de rapaces, siguen sin aparecer na ciencia, en todo, na literatura, en montón de cousas. Entonces, non é casual, é algo que está aí no sistema. Non é que nada contra ti, é que tú aludiche a historia de que non estaban nas fontes. Claro, é que non están nas fontes porque as mulleres non existen. As mulleres non existen, entonces non están nas fontes por eso, pero sí están nas fontes orais e hai que tirar delas. E algo ainda queda, algo pouco, pero algo ainda queda para tirar. Entonces, bueno, pois un ánimo a toda esa xente que estades aí traballando en recuperar a historia e poñer as cousas no seu sitio, a que visibilicedes tamén a esas mulleres que fixeron algo máis que ter un papel subsidiario. Moitas grazas. Gracias, Pilar. Emilio, a última palabra. No, simplemente, a ver, coincidimos o 90% que dices. É o único que constato, o único que dixen, non dixen para nada a palabra subsidiaria, nin quería dar esa interpretación. O contrario, máis ben o que decía que precisamente a República, a democracia republicana, o que fixera foi realmente empoderar as mulleres dunha maneira que non tiveran feito ata ese momento. Non dixen. Respecto ao tema das fontes é unha cuestión útil. É dicir, eu cando vou mirar vexo moitas menos mulleres para traballar que homens, pero incomparablemente. Que existe a fonte oral? Tamén, como dixen ao principio, creo que empezamos ás 4:30, non? Sí. Ás 4:30 que empecé tamén dixen que, bueno, que o problema é que esas fontes, é dicir, o descoñecemento, o tempo vai pasando, as fontes orais cada vez son menos, e precisamente aludía ao tema de que só nos quedan precisamente os textos lineais, non? Bueno, o que temos a realidade de hoxe, que, bueno, xa te digo, comparto o 90% do que dices, quero dicir, non é unha cuestión de opinión, non? Simplemente constato unha realidade que non se pode sacar de onde non hai, moitas veces. Pois, con este chamamento, apelando á necesidade permanente de rescatar o papel das mulleres en tantos campos, que eu comparto tamén plenamente, creo que aquí estamos todos tamén de acordo, e con estes novos retos que a partir de tan interesantes intervencións
como di Emilio, desde as 4:30 da tarde, pois damos por concluído o coloquio, pero gustaríame que fose precisamente o seu artífice, digamos, en nome da Comisión de Patrimonio do Consello quen faga o peche real. Pola miña banda, pois foi un placer compartir con todos vós, por suposto con todos os que estades hoxe aquí no Consello, e nada máis. Fran, son todos teus. Bueno, pois nada, daros as gracias sinceramente pola vosa asistencia. Creo que non me confundín moito cando vos comentei ao principio que iban a ser unos relatorios moi enriquecedores, moi atraíntes. Eu, de logo, disfrutei no moito. Tiñamos aquí a 5 miuras potentes. Estás chamando miura? No. Bueno, a 4 fenómenos, a 5 fenómenos. E, bueno, polo tanto, eu moi satisfeito de que estiveran aquí. Daros as gracias tamén a Bernardo, a Pilar, a Eliseo, a Emilio e a Dionisio. E hasta a próxima. Moitas gracias a todos.